Ola, queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, seguidores e seguidoras todos dos nosos periplos medioambientais. Estamos o carón do río Taboada, ruta que imos facer este vindeiro domingo. E vos me diredes, pero non quedamos que o anuncio puña o río Barragán? Pois seica o verdadeiro nome que ten este río é o río Taboada. Si, o pasar pola zona de Moscoso achégase por unhas fincas do Barragán e en tempos moi recentemente se lle puso este nome, pero realmente os lugareños de aquí, de Freaza e aledaños, responden por el como o río Taboada. Este sería o curso alto do Barragán que vos falábamos e que sei que sempre coñecemos o mesmo río, sempre vamos á mesma etapa do río Barragán. Agora queremos levarmos o curso alto e convertilo no que verdadeiramente é, o río Taboada. Agardamos por todos e todas vos este vindeiro domingo de xullo con nós, ca Senda do Moucho. Agardamos vos.